non son recursos inagotables. Os ríos son sistemas naturais que forman parte do ciclo da auga. Son ecosistemas vivos e cheos de vida que recollen a auga que cae do ceo e que rega a terra e que devolven ao mar para a volta a empezar. Como cando alguén di responsablemente que non se debe consentir que tiremos ao mar millóns de litros de auga, comete un sacrilexio ecolóxico inadmisible.